Onde están rematando as rebaixas e no prezo da vivenda que dende o 2017 continúa repuntando. A venta de vivendas continúa medrando e tamén o prezo dos inmobles, unha tendenza que comezou a mellorar no 2017 e que se agarda continúe nesta liña. A suba no prezo de casas e pisos sitúase en torno a un 10% neste último ano e máis dun 20% dende o 2014. A comarca do Barbanza non é axena a esta subida. Achegámonos ata a inmobiliaria Grupo Beiramar con sede en Ribeira. É unha recuperación progresiva pouquiña a pouco, moi lenta, pero bueno, eu supoño que seguirán nesa línea. Despois tamén ainda hai moitas vivendas de bancos que teñen que salir. É dicir, que hai moitas, ou, bueno, de fondos de inversións que lle compraron aos bancos que teñen que salir, entonces supoño que seguirá, ou, bueno, iso esperamos tamén, pero eu supoño que sí. Nesta melloría que amosa o mercado tamén influen outros factores como salarios ou a concesión de hipotecas por parte das entidades financeiras, polo que de momento non se agarda que os prezos da vivenda se disparen, pero sí que continúen á alza. Menos un 10%, unha cousa así, máis ou menos. Non moito, porque tampouco, claro, a ver, non... os soldos e todo eso teñen que tamén cambiar para poder... Vai todo... Sí, vai todo unido. Pero, bueno, tamén os bancos que están facilitando as hipotecas, eso tamén é un punto a favor. Os clientes prefiren mercar vivenda nova ou seminova, con poucos anos de construción. Búscanse pisos amplos no centro. Se busca, e o máis demandado son vivendas de 3 dormitorios amplias ou de 2 dormitorios, pero amplias. E no centro, en Ribeira no centro, iso é o que máis, ou en Boiro no centro, quero dicir que eso é que sean novas ou relativamente novas, que teñan garaxe e todo, pero non, eso é xusto o que máis escasea, non hai. Tamén se continúa mobilizando o mercado de segunda vivenda ou vivenda vacacional destinado ao turismo. Sempre, eu estes últimos anos notín, por exemplo, o anterior e máis outro, que sí que compran, siguen comprando, os turistas siguen comprando, claro, evidentemente buscan cousas económicas porque é unha segunda vivenda, pero sí que siguen comprando. Despois hai moitos tamén que xente que comprou fai anos, pois que quere vender porque, bueno, pois polo que sexa, cada un sabe a súa vida, pero sí, os turistas siguen mirando e querendo comprar. Dende o sector inmobiliario esperan que o 2018 sexa un bo ano na venta de inmobles, sinal da boa recuperación económica, que garantiría novamente este mercado como un bo lugar no que invertir. Que se sabó, eso é o que pensamos, porque aparte, a ver, a xente sobre todo que ten cartos, pois é unha boa forma de invertir en inmuebles, porque vai subindo pouco a pouco, quero dicir que non se prevé que vaya a baixar, porque, vamos, quero dicir que moito máis non pode baixar, e, bueno, prevemos que vai a ser bo. Dende as inmobiliarias apuntan que as ventas de vivenda comezan un proceso de recuperación, pero todavía queda moito por volver ás cifras anteriores á crise económica.